Que eu teño sido sempre moi respetuosa con todos os procesos internos de todas as organizacións, moi especialmente teño sido moi respetuosa cos problemas internos de En Marea, e o que lle pido é aos grupos que conforman En Marea que non intenten trasladar ao BNG os seus problemas nin os seus líos, porque nós non estamos para iso, nós estamos para defender este país, para traballar con seriedade e rigor e para darlle unha alternativa aos galegos e galegas que, desde logo, cada día que pasa é máis evidente. O BNG leva traballando nunha candidatura seria desde hai meses con Esquerra e con Bildu, esa candidatura que se presenta mañá. Eu insisto, non estamos para solucionar os problemas nin os líos de Marea, e lles pido que as forzas políticas non intentes trasladarnos a nós os seus problemas. É que eu insisto, non se pode valorar propostas que non existen. É que me parece que en política hai que ser serio, non? Hai a quen lle gusta o lío, espectáculo, facer frivolidade cando estamos falando de cuestións moi serias, e nós temos unha proposta que se vai presentar mañá, na que levamos traballando moito tempo en serio. E insisto, creo que si En Marea ten un problema, eu non me vou a meter, non o vou a valorar. Sempre dicen que solucionen canto antes os seus problemas, porque non creo que lle faga ningún ben a ninguén.